Neste vídeo imos a ver como se nomean e como se formulan as oxosales. As oxosales son compostos que están formados xeralmente por un non metal, un oxíxeno e un metal. Realmente son considerados derivados dos oxoácidos, onde os hidróxenos foron sustituídos por un metal. Se a un oxoácido quitamos os hidróxenos, queda un oxoanión. Bueno, pois este oxoanión vai se unir a un metal ca súa valencia máis M, dando lugar a unha oxosal, como se indica na fórmula xeral. De forma sinxela, soese decir que os hidróxenos foron sustituídos polo metal, quedándolle como subíndice o número de hidróxenos que tiña e a oxoanión quedándolle como subíndice a carga do metal. Neste exemplo podemos ver como o calcio 2+ únese ao ión perclorato, dando lugar al sal correspondente. Se nos fixamos, a carga do calcio pasa a estar como subíndice de todo o ión e a carga do ión perclorato, que neste caso é 1, pasa a estar na posición como subíndice que nos indica do calcio. Comezaremos explicando a nomenclatura tradicional. Nesta nomenclatura escríbese primeiro o nome do anión, recordando empregar os prefixos e sufixos adecuados. Ico transformábanse en ato e oso en ito. Unha vez que sabemos cal é o anión, nomearemos o catión, indicando entre paréntesis o con números romanos o estado de oxidación se fose preciso. Así, para este exemplo, tiñamos o ácido perclórico que deu lugar ao perclorato. Temos o ión calcio 2+, que só ten un estado de oxidación, polo tanto, o oxosal correspondiente será perclorato de calcio e non indicaremos o 2 entre paréntesis, posto que o calcio só tiña unha valencia. É dicir, primeiro nomeamos o ión negativo, perclorato, e a continuación o nome do metal, de calcio. Recordade, son sempre as mesmas reglas. Se lee ao revés do que se escribe, de dereita a esquerda. Imos ver outro exemplo. Teño o ión ferro co seu estado de oxidación 3+, ión ferro 3+, hai que recordar que o ferro tiña máis unha valencia, e temos o ácido sulfuroso. O sofre está co seu estado de oxidación 4, que dá lugar ao ión sulfito. Bueno, pois xa teño, por un lado, o ión ferro 3+, e por outro lado, o ión sulfito. E son estas dúas estruturas as que se van a unir para formar a oxisal. Bueno, pois que fago? Escribo primeiro o ferro e a continuación o ión sulfito. E logo, o que teño que facer é intercambiar as súas valencias, é dicir, o estado de oxidación do ferro pasa a formar parte do subíndice do sulfito e o estado de oxidación do sulfito pasa a formar parte do subíndice do ferro. Desta forma, o que consigo é que a estrutura sexa neutra, porque as oxisales son estruturas neutras, en donde as cargas positivas están compensadas coas cargas negativas. Temos agora que nomear esta estrutura, esta oxisal. Como se chamará? Bueno, pois empregando as reglas que vimos ata agora, terei que nomear primeiro o anión, sulfito, e despois o nome do metal, sulfito de ferro. En este caso, como o ferro tiña máis dunha valencia, terei que decir sulfito de ferro 3, empregando 3 en números romanos. O que imos ver agora é como, coñecido o nome, podemos saber cal é a estrutura, cal é a fórmula que presenta este composto. Comezaremos co fosfato de calcio. Do nome eu xa podo sacar moita información. Sei que está formado por calcio e teño que recordar que o calcio tiña de estado de oxidación máis 2, un único estado de oxidación. E como me di fosfato, eu sei que é un ión que procede do ácido fosfórico, onde o fósforo ten un estado de oxidación de máis 5. Tamén sei que se trata de un ortofosfato, porque recordade, cando non midin nada, é orto. Que quere dicir eso? Que se lle sumaron 3 moléculas de auga. O que vou a facer agora é formar o ión fosfato e para iso utilizarei o método 2 que foi o que vimos para os oxoanións. Escribo o fósforo co seu estado de oxidación máis 5 e vou a incorporar oxíxenos que superen este estado de oxidación 5. 3 por 2 sería 6, pero temos que recordar que como era un ortofosfato, que se sumaban 3 moléculas de auga, o que vou a facer é sumarlle un oxíxeno máis, de tal xeito que me queda o 4. Agora, simplemente me queda calcular a carga do anión. 4 por menos 2 me dá menos 8, o fósforo tiña valencia de máis 5, polo tanto, me queda un anión cargado con
unha carga de 3-. Agora só me queda formar o fosfato de calcio. O calcio o escribo á esquerda, o fosfato á dereita e intercambio as súas valencias, quedándome K3, PO4, todo con su índice de 2. Para o nitrito de ouro, eu sei que o ouro está actuando ca súa estado de oxidación máis 3, e que se trata de nitrito. Recordade, oso transformábase en ito. Que me está dicindo este sufixo ito? Que o nitróxeno estaba actuando ca súa valencia pequena, coa valencia 3. Escribo o nitróxeno co seu estado de oxidación e teño que poñer tantos oxígenos como aqueles que me superen ao estado de oxidación de máis 3. Terei que poñer 2 oxígenos. Desta forma, esta estrutura me queda descompensada. Hai máis cargas negativas que positivas. 2 por menos 2 menos 4 cargas negativas e 3 cargas positivas. Polo tanto, este será un ión cargado con unha única carga negativa. Agora, simplemente teño que ubicar o catión á esquerda e o anión á dereita. A U primeiro e NO2 despois e a continuación intercambiar as súas valencias, de tal forma que me queda a U e o NO2 todo con un subíndice de 3. Para o sulfito de estaño, eu sei que o estaño está actuando ca súa estado de oxidación 4. E se trata de sulfito. De novo, o sofre está actuando con unha valencia pequena. Recordade, o sofre tiña valencia 2, valencia 4 e valencia 6. En este caso está actuando ca súa valencia, o seu estado de oxidación, de máis 4. Emprego o método 2 para poder construir o anión. Escribo o xofre co seu estado de oxidación máis 4 e teño que colocar tantos oxígenos como sexan necesarios para superar este estado de oxidación de máis 4. Neste caso, tería que incorporar 3 oxígenos. 3 por 2 me daría menos 6. A carga do xofre é máis 4 e esta estructura é un anión con unha carga de menos 2. Xa podo formar a sal. Escribo primeiro o estaño e a continuación o sulfito. E o que fago agora é intercambiar as súas valencias. En este caso me queda SN2, SO3, todo con subíndice 4. Si nos fixamos, 4 e 2 son divisibles entre 2. Polo tanto, terei que simplificalo, dando lugar a unha estructura que ten a forma de SN, SO3, todo con subíndice de 2. Para o dicromato de ferro, teño que ter claro que o ferro está actuando co estado de oxidación 3 e que se trata dun dicromato. Que quere decir isto? Que o cromo está actuando ca súa única valencia, máis 6, pero se trata de un dímero. Recordade, era unha molécula que polimerizara. Polo tanto, teño que utilizar a regla de incorporar 2 cromos á estructura. Escribo, por tanto, os 2 cromos, como vemos, e co estado de oxidación máis 6. Agora teño que ubicar tantos oxígenos como sexan necesarios para superar a carga de máis 12. Polo tanto, terei que escribir 7 oxígenos. 7 por 2 me dá menos 14 e teño 12 cargas positivas. Polo tanto, este anión terá unha carga de 2 menos. Para escribir a sal, seguiré as reglas vistas ata agora. Primeiro escribo o ferro e despois o dicromato, o ión dicromato. E agora que fago é intercambiar as valencias. O estado de oxidación do ferro pasa como subíndice do dicromato e o estado de oxidación ou valencia do dicromato pasa como subíndice do ferro, quedándome a estructura Fe2, cromo 2 o 7, todo con subíndice de 3. Para nomear as sales coñecidas a súa estructura, é preciso identificar cales van a ser os catións e cales van a ser os anións. En principio, fixarémonos no subíndice que presenta o catión e o anión e comprobaremos que a estrutura non está simplificada. Para o primeiro composto bario 3,2, o que vamos a facer primeiro é a supoñer que se intercambiaron as valencias, polo tanto, o bario terá un estado de oxidación máis 2. E o 3- terá un estado de oxidación de menos 1. Temos que comprobar se isto é así. Sabemos que o iodo ten unha valencia impar, polo tanto, tería que ter un único hidróxeno. Polo tanto, sí que pode ter como estado de oxidación menos 1. Agora o que facemos é calcular o estado de oxidación do iodo para poder empregar os sufixos adecuados e nomear
o anión. O oxígeno ten estado de oxidación -2 e o hidróxeno estado de oxidación +1. 3 por -2 me dá -6, restándolle a carga do hidróxeno, eu sei que o iodo ten un estado de oxidación de +5. Polo tanto, eu xa sei que se trata do ión iodato. Aplicando as reglas vistas ata agora, nomeamos primeiro o anión e logo o catión. Polo tanto, esta estrutura será iodato de bario, non indicando 2 en números romanos, posto que só ten unha valencia. Para o Fe2SeO43 sabemos que se intercambiaron as valencias, polo tanto sabemos que o ferro actuaba co seu estado de oxidación 3 e o SeO4 tiña un estado de oxidación ou unha carga de -2. Para poder calcular o estado de oxidación do selenio, o que vamos a facer é convertir este anión no ácido. Polo tanto, incorporaremos 2 hidróxenos, dando lugar a H2SeO4. O oxígeno ten unha carga de -2, temos 4 por -2, -8 cargas negativas, teño 2 hidróxenos que aportan 2 cargas positivas, polo tanto, o selenio terá un estado de oxidación de +6. Isto dá lugar ao ácido selénico, ou o que é o mesmo, ao ión seleniato. Para nomear a sal, nomearemos primeiro o anión e logo o catión indicando o seu estado de oxidación en números romanos se ten máis de 1. Neste caso será seleniato de ferro 3. O QCrO4 é un caso un pouco máis complexo. Se fago o mesmo que nos casos anteriores, dame que o cobre ten un estado de oxidación de +1, que sería posible, pero o cromo o 4 tería un estado de oxidación de -1. Se incorporo un hidróxeno, daríame HCrO4, pero cando calculo o estado de oxidación, dame que tería un estado de oxidación do cromo de +7, e eso sería imposible, xa que o cobre ten un estado de oxidación de +6. O que ocurre realmente é que a estrutura está simplificada. O cobre ten un estado de oxidación de +2, o anión de un estado de oxidación de -2. Isto fai que despois se simplifiquen. Polo tanto, agora xa estaría en condicións de calcular o estado de oxidación do cromo. Para facilitar o cálculo, incorporo 2 hidróxenos, 4 por -2 serían -8 cargas negativas, 2 que aporta o hidróxeno positivas e me queda que o cromo ten un estado de oxidación de +6. Polo tanto, sería o ión cromato. Xa teño o nome dos 2 ións, o ión positivo e o ión negativo. Para nomear a estrutura, comenzarei de dereita para a esquerda, o que me atopo primeiro é o cromato, o ión cromato, e a continuación o ión de cobre. Polo tanto, será o cromato de cobre 2, e indicaremos o 2 en números romanos porque o cobre tiña 2 valencias, 1 e 2. Para o AlPO4 pasa algo parecido. O que primeiro fago é escribir o metal, aluminio, e a continuación o ión PO4. En principio considero o estado de oxidación positivo de 1 para o aluminio, posto que non hai subíndice, e o mesmo para o PO4, pero con signo negativo. Pero eu sei que o aluminio ten estado de oxidación +3, polo tanto, teño que multiplicar todo por 3, de tal forma que o aluminio pasa a estar como aluminio +3 e o PO4 pasa a ter unha carga de -3. Para coñecer o estado de oxidación do fósforo, incorporo 3 hidróxenos e me queda H3PO4. 4 por 2 me dá -8. Se sacamos a carga positiva dos hidróxenos, que son 3, me quedaría que o fósforo ten un estado de oxidación de +5. Trátase, por tanto, do ión fosfato. Realmente, como ten 3 hidróxenos, podería decir tamén ión ortofosfato. Para nomear a sal, volvemos a facer o mesmo que fixemos nos casos anteriores. Leemos de dereita a esquerda. Primeiro o ión fosfato, polo tanto diremos fosfato e a continuación indicaremos o nome do elemento metálico, neste caso o aluminio, e como só ten unha valencia non será necesario indicalo. Polo tanto diremos fosfato de aluminio. Imos ver a última nomenclatura, a nomenclatura estequiométrica das sales. Temos que recordar que a hora de nomear se nomea de dereita a esquerda, ao revés do que está escrito. Polo tanto, o primeiro que imos a facer é escribir o nome do anión, pero sen a carga. Recordade como facíamos para nomear os anións. Se é necesario, vai a ser preciso indicar con prefixos bis ou tris
o número de veces que se está repetindo o anión poliatómica. A continuación, nomearemos o nome do metal, seguido coa prefiso di, no caso de que existan dous, tri ou tetra, que nos indicará de novo a repetición do catión na estructura. Vexamos, por tanto, estes tres exemplos. O primeiro será bis trióxido iodato de bario. Para o segundo caso temos tris tetraóxido seleniato de diferro. Temos que recordar que sempre se lle vai a poñer a terminación ato ao ión e indicaremos o número de catións que hai. Neste caso temos que decir de diferro, posto que hai dous ferros. Para o último caso, dado que non existe unha repetición do anión nin do catión, indicaremos directamente tetraóxido cromato de cobre.